Ola, bos días a todos e a todas, bos días aos ribeirenses. Hoxe empezamos pedindo disculpas, posto que a conexión de internet non parece que este en boas condicións como para poder emitir na hora habitual, e polo tanto esa disculpa que vaya para todos os que teñen a ben escoitarnos todos os días. Hoxe fíxose un reconto do material que o Concello está a conseguir e que está a repartir. Creo que é un material xa importante que nos próximos días pois poderemos ter boas novas en canto á dotación de máis material, pero en estos momentos teñense repartidas 1540 mascarillas quirúrxicas, teñen repartidos 800 mascarillas de tela, teñense repartido 96 mascarillas con filtro, 800 fundas, 900 gafas. En canto a máscaras, pois a 640 que nos ten donado Frinsa, máis de doazóns de rapaces que usan impresoras 3D 27 e 110 caixas de guantes. Eso como o material máis importante que temos repartido en canto a protección de todos aqueles colectivos que creo que teñen un risco especial para a todos eles pois darlle ese material de protección. Por outra parte, decir que en estos momentos hai que sumar as 32 familias que estamos atendendo a través dos servicios sociales, pois as familias que atendemos a través das ONGs, co cual o número achégase ás 200 familias en estos momentos. Se teñen repartido a estas ONGs 16 palés do que son o material que o Concello ten comprado, material alimenticio, estámonos a referir, máis 6 palés de doazóns, así como ese programa que iniciou a hostelería, que tamén colaborou a través de o que son pois Protección Civil, o seu reparto a todas estas ONGs. Por outra parte, dentro dos programas que estamos facendo para atender a xente que está na súa casa, para intentar darlle unha diversión extra, decir que o proxecto de xuventude denominado Proxecto Alegría, así como o proxecto Moverte na Casa, con esas clases de gimnasia, pois van a ser incorporados non só xa a televisión local, a Telebarbanza, sino as redes sociales a través do YouTube, do Instagram e do Facebook municipal. Decir que o programa Animarte na Casa, pois en estes momentos hai 110 personas que quixeron colaborar a través de o que é mandar o seu mensaxe, o seu dibuixo, a súa poesía, música, e recordar que hai, a parte dos premios aos gañadores, según lle demos ao me gusta en redes sociales, que vai haber 500 vales de 30 euros que se sortearán entre os participantes. Polo tanto, ainda hai un oco importante para que podades seguir mandando e que non haya pois xa ganadores por decreto por non chegar a eses 500, así que vos animo a todos a participar desde a casa. Creo que está tendo un importante éxito, pero o éxito dades todos vos enviando os vosos traballos, os dos vosos fillos. Por outra parte, decir que se incorporou un policía local máis que estaba prestando pois o seu servicio ao Concello a través de os servicios funerarios, pero que era unha persona que tiña superado o que é o curso de auxiliar no seu momento e, polo tanto, por petición propia podémolo incorporar como auxiliar da Policía Local, o cual lle damos as gracias públicas. De novo, hubo o que son denuncias, 6 denuncias este fin de semana, e tamén decir que no capítulo de felicitar a xente que tanto demanda nos seus cumpleanos, que como ben sabedes é hasta os 18 anos e ao partir dos 75, posto que a población que temos moitas veces sería imposible acudir a todos, inda que si podemos, si vamos a todos aqueles que non cumplen os requisitos, pero sempre a expensas do número de cumples que podamos ter en ese día. Por outra parte, decir que unha nave deste Concello foi alquilada por razón de urgencia tamén para poder dotar o material que temos e os vehículos de protección civil durante este tempo e aliviar o que é a carga de traballo que temos pois nas rúas e poder xa facernos cargo de esa nave. Por último, como sempre,
pois os vídeos, eses vídeos de felicitación de un personaje pois a nivel nacional, outro a nivel galego, outro a nivel local. Hoxe, a nivel local, temos a un dos nosos artistas máis polifacéticos e máis reconocidos no ámbito galego, como é Kiko Cadaval. Temos no que é xa no ámbito de Galicia o que é o presidente da Federación Galega de Atletismo, antigo atleta de élite, de aquela proba dos 400 metros, no que chegou a ser pois recordman galego e campeón de España en algunha ocasión, Isidoro Hornillos, e por último a presentadora e conocida televisivamente Susana Griso, a presentadora de Espejo Público. Espero que vos guste, que estedes ben na casa, que sigamos pois con moito ánimo, cada vez queda menos, cada vez creo que se acerca ese fin se seguimos cumplindo cas normas que nos dan. Así que a todos moito ánimo, arriba Ribeira, e xuntos vámoslo conseguir. Tía compatriota, xente boa de Ribeira. Estou falando para ver se nos animamos. Non nos víamos noutra tan ruín desde a gripe de 1918, que levou tanta xente por diante. Así que temos que animarnos pensando que isto é temporal, quer dizer, que non vai durar para sempre. Mas tamén lembrando que isto é como o temporal, que ven bravo, leva moitas cousas por diante, e temos que ter moita conta de que non leve por diante os nosos dereitos sociais. Forza aí! Moi boas, o primeiro que desexo é enviar un cordial saúdo a todos os veciños e veciñas de Ribeira. Sei que a situación de pandemia que estamos a vivir é moi complicada e que todos temos xa moitos desexos de que remate canto antes para poder volver a nosa vida habitual. Sei tamén que sodes xentes traballadoras, de carácter, afeitas a afrontar os desafíos con gran determinación. Pero eu vos quero pedir que sigades loitando, sendo un exemplo para o resto de municipios de España. Aproveitemos a ocasión para sacar o millor de nós mesmos, para que os cativos e xuventude vexan nos adultos unha actitude de absoluta responsabilidade, quedando na casa e cumplindo as indicacións das autoridades. Non hai outra forma de pasar páxina a esta ameaza. Remato xa, queridos veciños e veciñas, enviando a todo o pobo de Ribeira todo o meu afecto e todo o meu ánimo. Unha forte aperta. Vecinos de Ribeira, de verdad, haced caso a las autoridades sanitarias y quedaos en casa. Hay que ir a comprar una vez por semana. Y si eres, digamos, del grupo vulnerable, la persona mayor, que te compren, no compres tú. Este é o conto dun deseo moi especial, o deseo de Manuel.
Manuel era un granxeiro que vivía en unha casiña moi humilde, con seus pais que eran xa moi maiores, e máis coa súa muller, que a pesar de quereren ter fillos toda a vida, pois non tiñan, e vivíamos 4 solos. Ese ano fora un ano así un pouco malo para Manuel e para a súa familia, porque a colleita fora moi mala, entonces tiña moi pouquiño para comer, apenas tiñan cartos. E aínda encima a súa nai cunha enfermedad, pois quedou seja dos ollos e non podía ver nada. Un día tiñan tanta fame na casa que Manuel colleu a escopeta con idea de ir a cazar algo ao monte para poderen comer esa semana. E cando estaba de casa polo monte, encontrouse con un unicornio. Por todos é sabido que os unicornios conceden deseos. Pois a Manuel foi o que lle dixo: Manuel, concédoche un deseo. Cando esteas preparado e sepas o que queres pedir, solo tes que dicir deseo e seráche concedido. Manuel foi para a casa máis contento que unhas castañuelas, pero iba nun mar de dudas porque non sabía o que pedir. Claro, só podía pedir unha cousa e ocurríanselle miles de cousas para pedir. Cando chegou á casa, pideulle consello á súa familia. Súa nai, cando escoitouse, lle dixo: meu fillo, pide que eu poda volver a ver para poder axudarche nas leiras e podermos outra vez volver a traballar ben as leiras. E o pai díxolle: pero como vai a pedir iso? Ten un deseo e vai non gastar pedindo iso. Meu fillo, esta casa sempre foi unha casa moi humilde. Pide ouro bastante. E así tendo cartos, igual podemos tamén curar a túa nai. E a muller díxolle: ai, meu home, que feliz sería se pudéramos ter un fillo. Por que non pides que podamos ter un fillo? E despois xa se verá, o resto pois irás arreglando, non? Malo será. Claro, o prove de Manuel non sabía nin o que iba a facer, non sabía que pedir. Saleu para fora a pensar e a pensar, e non sabía moi ben, estaba aclarándose as ideas, cando de repente, así, casi sin querelo, denlle unha idea á cabeza. Genial! Entrou para dentro correndo e díxolle: familia, xa sei o que vou pedir, escoitade o meu deseo. Deseo que miña nai poda ver como o meu fillo se está abanicando nesta cuna de ouro. Boas tardes tenjan todos, aquí lles vou a falar. Nesta tarde de domingo, na casa temos que estar. Grandes e pequeniños, e os velliños tamén. Non hai rosario nin misa, pero de comer hai ben. Uns xa faxeren as chulas, outros roscas tamén. Vai a merenda que temos pra barriga entretener. Chámanlle coronavirus, voltas andas a dar. Corre polo mundo enteiro, témolo que atrapar. Xa me despido de todos, que o pasedes moi ben. A ver se morre este bicho, e se nos vai dunha vez. Aquí no se ve a nadie. Por aquí nadie, nadie, todo en orden, nadie, todo en orden. No se ve a nadie. Por aquí tampoco. Nadie. Sí, atrás. Ni un alma. Todo tranquilo. Todo bien, vale, bien. ¡Ay, general! ¿Cómo va la patrulla, muchachos? Sigan patrullando. A la orden. ¡A la orden, general Jalafato! ¡A la orden!
just don't give a damn, 'cause no matter